Moitos éxitos. Sí, perdón. Quería preguntarle se poden vir os dous para as festas. Os dous quen? A nai malo fillo. Vale. Veña... Esto ya lo hablaremos. Pero que veña a familia. Lo hablamos. Que veña a familia toda, que ali... Va a montar unha festa aquí bárbara en Santana de Buscas. ¡Vamos de rama! Gracias por todo. Dolores, un bico grande para ti, ¿eh? Mandemos unha filloa tamén. ¿Qué? Mandemos unha filloa. A Dolores Abril, mandamos unha filloa. Por Sí. WhatsApp, Anuncia, mandemos polo por menos. WhatsApp. Bueno, veña, a ver. Está preparada a poxa esta aquí? Pero hai sorteo, non? Ou que No, pasa? no. No, sorteo no. Ah, non é Vamos a fazer sorteo. unha poxa que outro día foi moi ben. Bueno, foi- en calquera caso, amigos, saiban que vostedes colaboran a unha gran causa poxando polo que les ofrezan, porque son as grandes festas As grandes de festas San Pedro de que Buscas. además paguen ou non pan, estades todos e todas convidados. Vale. E que ninguén falte ás festas. Bueno, pero cuidado. Convidados, sí, pero cando veñan que fajan gasto, Porque ir ali de mirar de clocló, no, Ali de clocló non hai nada. Que? Déxate de parradas e vamos ao tema. Que? Que tal o venres ca rapaza? Como foi a cita? Cala, non me fales do Benres, Me fales do Benres. Non te vou falar do venres. Non te vou falar do venres 400 eurapios que sacamos. Mira, xa temos Sí. o baixista da Panorama. Sí, 400 euros. Veña. 400 euros, pero eu non me movo, machiño, Mira, teño unha dor aquí polas costas, polos cadrís. Oh, Dios mío, que... Carallo, sexa que a cita foi productiva, Hubo café, copa e puro, Que puro, Este é un fideo, machiño, Que puro? Picha brava, me cago en 10. Que puro, mira, nada máis sair daqui do plató, atopámonos con Maruja, que ela nunca mira polo lugar, nunca viu o lugar, que sempre ve a carallada esa do corazón, Pois o outro día... Programa de medicina. Sí, programas de medicina. Torre Iglesias, eu que sei, o que botan. Eu estou aquí nun beso da televisión. Bueno, pois, o caso é que estaba aí, bueno, chegou de buscarse aquí en 10 minutos. Te buscas aquí 10 minutos. Sí, na sejadora. Mira que ela nunca subiu na sejadora. Por mondou na sejadora e chegou aquí en 10 minutos. Enganchoume pola orella, E levoume a rastro ca sejadora para casa. E levo toda a semana dormindo no sofá. Estou reventado. Mira, pois que che digo, que ainda me alegro. Puxeches aí todo chulito e todo Don Juan de pacotilla carrapaza. Pois mira, alégrome que che pasara eso. Como te alegres de que? Me alegro, se me dixeras levar a min, mira, nin ti estabas mal das costas, eu estaría un poquinho máis relaxado. Xa, pero sabes que pasa? Que a rapaza escolleume a min. Daquela... Escolleu tati. A rapaza subiu aquí, puxose nerviosa polo directo, encima con este lucerío, non vía ben, escolleu a bulto. E a bulto, claro, escolleu tati. Aquí me va a escoller. Claro, escolleu a bulto. Sí, bueno... Sí. Vamos, que si no, que te iba a escoller, non me te iba a escoller. Por favor. A bulto escollería, pero quen escolleu? A min. A ver, escolleu tati. Escolleume a min, sí. Bueno, escolleu tati. A min, escolleu a min. A min, sí. Bueno, pero eu A creo... min escolleume, sí. Escolleu a min. Bueno, podías... Escolleume a min, sí, a min, escolleu a min. Escolleume a min, porque a ella le gusta la gasolina. Toma más gasolina, dame más gasolina. Gasolina. Gustará llevar mantequilla ou a mayonesa, porque para escollerte a ti tuve que contarme en mayonesa. Mira, además, mira, a ver, mira, tamén tuvimos mala sorte, porque estou seguro que de todo o público do lugar fomos de arca única que te escollería a ti por unha cita romántica, vamos. Que única, todas. A que sí? Sí, bueno, que vas, quen te vai escoller a ti podéndome escoller a min? Pedro, por favor. Vamos, o 99%. O 99% escolleme a min. Queres probalo? Facemos outra poxa. No. Facemos outra poxa e de a que gane que escolla. No, que Maruja mátame. Tes medo, tes medo. No, medo non, pero... Tes medo a perder, tes medo a perder. No, medo... Pois está, veña, acepto. Acepto. Unha poxa. A poxa esa. Fideo, Rubio. que gane o mellor. Moi ben, veña, vaite preparar. No, eu vou así de calle que para ganarse el tiro me fa falta nada. Dame,
por lo menos quita ese sombrero de os dos pensos. Ah, sí. Venga, vai te poñer aí, que vou anunciar Sí, a ponme Poxa. guapo. Sí, ponte Vale, guapo. Bueno, amigos, a Comisión de Festa licita os vosos cartillos, se seguide preparando en metálico, en efectivo, cheques, tarxetas de débito, tarxetas de crédito, Visa, Mastercard e sobre todo as nosas favoritas, tarxetas Black. Preparados cartiños para esta nova poxa para unha cita romántica. Preparados? Seguro? Pedro, preparado? Sí, sí. Chavalito, música. Dai como te pasa, hombre, como te pasa. Bueno, ladies and gentlemen, donas e cabaleiros, nenos e nenas, xa viron o material, xa viron o gando. Empezamos a poxa. Alguén dixo 50 euros por unha cinta romántica algún dos dous? 50 euros pro señor Calvo. 100 euros, alguén ten 100 euros para unha cita con nós? 100 euros, 100 euros para rapaza de gafas. 200 euros. Que si levantan máis a man, te levanta máis a man, porque vamos a escoller a mí. 200 euros. ¿Dónde hai 200 euros? 200 euros para diabética acelerada. 300 euros. 300 euros por aí. Alguén dixo 300 euros. 300 euros para a señora da primeira fila. 300 euros a unha. 300 euros as dúas. Concedido, señora, por 300 euros. Suba, cómo no. Billy, un micro. Verga. Perrea. Perrea un pouco.
Boa noite, que tal? Boas noites. Como te chamas? María Joaquina. ¿Dónde es? María Joaquina me quiere gobernar y yo le sigo la corriente para que el ¿Dónde ves? De Vigo. De Vigo. Qué bonito Vigo, Qué rotondas, qué barcos. Ahora fusionados ya. Ahora fusionados. Muy bien, María Joaquina. Estudias ou traballas? De todo. Todo. De todo, todo. Todo. Necesito micro, me da conta. Que te... Bueno, María Joaquina, chega o momento máis importante da noite. Ganaches a poxa, tens que escoller a cita romántica con él ou conmigo. Veña. Toca. Mira, María Joaquina, mira. Contra eso non podo competir. Xa está. Di. Escollo os dous. Porque con un non teño bastante. Gordo. Maravilla. Chica lista, para que escoller, ¿no? Esa concordia, así me gusta esa hermandade, muy bien. A ver que facemos, a ver que tal lo facemos. Fantástico, muy bien. Pasamos. Por favor, Bueno. está na súa casa. Hai un motel aquí al lado, precisamente. Xa veréis. Para non perder o tempo. Pasa yo, Venga, ¿eh? Manolito. Que triunfo amor. Que triunfo, amor. Bueno, estamos...